Os mariscadores de Rianxo volveron ao mar o luns co inicio da campaña marisqueira. O patrón maior afirma que será mediana, xa que a ameixa escasea e só hai berberecho. En Lonxa, o berberecho alcanzou un prezo medio próximo aos 5 euros o kilo, mentres que a ameixa fina chegou aos 25,20. Este luns deu comezo a campaña extractiva de marisco en Rianxo. Nestes primeiros días, os mariscadores están confirmando resultados que indicaban os mestreos realizados nos bancos marisqueiros, onde está moi presente o berberecho. Vai ser unha campaña mediana tirando a baixa, porque non vemos berberecho si temos, estamos tendo nas zonas na que estamos traballando si hai berberecho. O problema que estamos, xa víamos desde un principio, que o tema da japónica e da babosa non vemos reclutamento. É a japónica, mas é a babosa que aguantou do ano pasado, a que quedou sin coller, a que se sementou. Depois do resto, vemos que vai ser unha campaña algo baixa. Polo de agora, os mariscadores están a traballar na zona do furado, xa que durante o verán o berberecho morre polo aumento da temperatura da auga, e por agora estánse extraendo os cupos marcados. Os topes, o primer día fixámonos en 10, polos precios que tuvo así un poquinho razonables, pois subimos a 13 para que poderan ganar un poquinho máis. Japónica témolo en 3 kilos, fina en 1 e babas en 1. O que están collendo a día de hoxe é o tope do berberecho, e da japónica de toda a flota xuntaremos sobre 10 kilos se os xuntamos, non creo nin que cheguemos a eles. Pero bueno, o esperado nesa zona xa sabíamos o que había. Depois si temos as zonas un pouquiño que onde se sementou o ano pasado un pouco, que queremos esperarlle un pouco máis para que os precios suban un pouquiño máis dos que están agora. O luns os prezos na Lonxa foron bons, aínda que onde baixaron. O prezo medio do berberecho situouse en torno aos 5 euros o kilo, a ameixa fina en 25,2, a xapónica en 11 e a babosa chegou aos 10,4 euros o kilo. As mulleres que tuveron máis tarde de nós xa baixou bastante máis tamén elas que nós. Non sabemos como vai aguantar o mercado só co berberecho. Esperemos que teñan un precio razonable como o do primer día, que salga unha media máis ou menos de 5 ou 6 euros en general, para poder facer un sueldo un pouco digno. O cuidado do produto e a forma de traballar e extraelo estáse tendo moi en conta para preservar as especies. E tampouco queremos sobreexplotar os bancos de cara á campaña que ven. Este ano queremos ir traballando zona a zona, como Dios manda, como nos di a asistencia técnica. Vamos facerlle caso este ano en ese aspecto. Vamos traballar en cachos máis pequenos e traballalos mellor para remover o substrato, e outra tamén para ir collendo mellor o que é o berberecho, non abrir cachos tan grandes e picotear en un lado e noutro para que depois nos morra todo. Polo de agora, o berberecho e a ameixa collerán protagonismo na Lonxa rianxeira tras o inicio da campaña. Porque hai moitos barcos que andan ao xeito, como as sardiñas están salindo afora de Sálvora ainda a buscala, prefieren quedar aquí ao marisqueo e non dedicarse ao xeito ainda. Supoño que dentro de 15 días, como entra a sardiña un pouco, ao mellor uns 20 ou 30 barcos marcharán para o xeito tamén xa. Nestes días hai 100 embarcacións de marisqueo a flote que están a traballar na campaña, aos que se une o colectivo de mariscadoras a pé.